4 habitacións, sala de reunións, vestiarios diferenciados por sexo e un almacén. Son as dependencias coas que conta a renovada base da ambulancia medicalizada do 061 no Hospital do Salnés. É unha deuda pendiente, largo tempo, da Consellería, con a xente que traballaba aquí. Unha das liñas estrategias nosas é non solamente cuidar os pacientes, sino tamén cuidar os traballadores. Esta nova base, esta nova estructura, pois, vai mellorar, sin duda, a calidade de vida desta xente. A visita fíxose coincidir co retorno a esta base da ambulancia medicalizada, despois de pasar todo o verán operando dende Sanxenxo para atender o seu incremento de poboación. A ambulancia medicalizada é unha, que é a que está aquí, en principio é a única que hai medicalizada na comarca do Salnés, insisto. Vale, aparte disso, temos ambulancia de soporte vital básico, efectivamente, que tamén pertencen ao 061 e que están durante todo o ano, e que durante o verán, cando se cambia de base a ambulancia de soporte vital avanzado, se dota dunha ambulancia de soporte vital básico máis nestes 2 meses aquí tamén para a cidade de Vilagarcía e o que a contorna de Vilagarcía. A pesares da polémica levantada por esta medida, dende o 061 non aclararon hoxe se repetirá o ano que ven. O próximo ano pois non sabemos o que pasará, veremos como é. Xa digo, vivimos a inaugurar a base, que non é un pouco motivo de o traslado en época estival desta ambulancia a Sanxenxo. Entón o próximo ano estudiaremos, pero cando movemos a ambulancia non faise en función dunhos criterios de explotación de datos e de ver en onde se tenden máis emerxencias nunha época, noutra, nunha zona ou noutra dentro da propia comarca do Salnés. Dende o Concello de Vilagarcía xa reaccionaron a esta visita, pero o Goberno vilagarcián as declaracións dos responsables de Sanidade e do Sergas son indignantes. Recordan que a poboación incrementa notablemente en toda a comarca do Salnés, así como o número de incidencias sanitarias, e insisten en que a decisión de trasladar a ambulancia medicalizada a Sanxenxo durante o verán deixa o norte da comarca desatendido e sen medios para cubrir urxencias con risco vital.